na cidade de Lugo a 4 de xullo de 2024. Visto en xuizo oral e público, ante esta audiencia provincial, a presente causa número 9 de 2024 procedente do xulgado de Ribadeo, por homicidio. Juana Gonsalves Otero, de 27 anos de idade, filla de Antonia e Eulogio, natural de Trabada e domiciliada en Trabada. De bo comportamento según informe la alcaldía. De estado solteira, de profesión troiteira. María Luisa Gonsalves Otero, de 31 anos de idade, filla de Antonia e Eulogio, natural de Trabada e domiciliada en Trabada. De bo comportamento, de estado casada, de profesión troiteira. Teño ouvido que nunha casa de Musandeo quebrara un cinceiro sen que lle tocara ninguén. Estaba pousado acima da mesa. Quebrou e morreu alguén da casa. Tamén recordo que igual estábamos de noite ollando, víamos correr unha estrela e caía, e dicíamos: aí vai haber un morto. Cheirar a cera era síntoma de morte, e o andar das pegadas por cima da casa tamén. Cando morreu a miña avó, a nai do meu pai, aquí na casa, viu un corvo. Non paraba de bater na xanela. Tamén era un aviso deixar os dedos marcados. Ficaban nas xanelas pegadas dos dedos. Pasou aquí, nesta casa, e despois morreu un dos vellos. Temos un veciño que di: como o leo meu can, morre alguén. Que debemos condenar y condenamos a cada uno de los procesados Juana y María Luisa Gonsalves Otero, como autores responsables sin circunstancia de un delito de homicidio.